Acceder ao mundo laboral non é doado para ninguén, moito menos para unha persoa con discapacidade. Na nosa contorna hai 600 discapacitados agardando por un emprego inscritos nunha bolsa de traballo da Fundación 11. Aínda a día de hoxe, os prexuízos son a principal eiva para a súa contratación. Todavía vivimos nunha sociedade que está chea de prexuízos, onde parece que unha persoa con discapacidade ten moitas limitacións, vai ter moitas baixas. Vivimos como en dous mundos diferentes, non? Por un lado, temos superpoderes, non? E entón podemos facer todo ou non podemos facer nada. O problema agrávase aínda máis no caso das mulleres con discapacidade. Si a taxa de desemprego a nivel xeral é máis alta a das mulleres que a dos homes, no caso das persoas con discapacidade é moito máis elevada e hai moitos máis prexuízos. Ademais, en función do tipo de discapacidade, a sobreprotección é unha losa que está encima de moitas mulleres con discapacidade. Esta mañá a Fundación 11 abría por primeira vez as portas da súa nova oficina de orientación laboral en Vilagarcía. Ademais de asesorar as persoas con discapacidade, pretende implicar as pemes da cidade e incentivar proxectos emprendedores. Temos tamén un servicio de emprendemento para apoio a persoas que teñan inquietudes emprendedoras e que queran desenvolver o seu propio negocio e, por outro lado, traballaremos coas empresas no tema de sensibilización, análisis de posto de traballo e, que amosando a normalidade de ter traballadores e traballadoras con discapacidade. As novas instalacións están situadas en Fexdega a través dunha colaboración co Concello de Vilagarcía. A oficina estará aberta todos os xoves en horario de mañá.